Aquí estamos, como xa vos tiña dito, o coronavirus non vai parar as nosas aulas. Imos traballar con vídeos como este, con outros vídeos os que eu vos darei enlace e tamén con exercicios que poderemos facer e me poderedes enviar vía online. Na descripción deste vídeo teremos un exemplo de entrevista, que é o tema que imos tratar hoxe, e tamén unha serie de exercicios moi breves e moi simples que teredes que facer con esa entrevista que visionaredes. Entón, creo que xa o intuídes polo que dixen, pero quero deixar unha cousiña clara primeiro, que é a seguinte: este vídeo é importante, e seguir estudando é importante, facer a vida máis normal dentro da cuarentena é moi importante, pero sobre todo non esquezades en ningún momento que o máis importante de todo é o hashtag eu fico na casa, é a maneira coa que todos podemos contribuir para parar isto. E entón, como digo, supoño que xa sabedes que imos falar da entrevista. A entrevista como texto xornalístico, é dicir, no pasado fomos vendo outros tipos de textos e neste caso centrarémonos na entrevista. A entrevista é un texto dialogado, un texto xornalístico, pero é un texto dialogado e pode ser oral ou escrito. Neste sentido temos que ter unha cousa moi clariña. Os textos orais tamén son textos que o temos falado na aula e os textos escritos permítennos falar e non só por WhatsApp. Eu podo realizar unha entrevista na que, por exemplo, vaya facendo unha serie de preguntas e llas envíe por email a unha determinada persoa que a súa vez me responderá tamén por escrito. E outra característica clarísima da entrevista é que debe ter unha finalidade pública, é dicir, unha entrevista realízase a unha persoa relevante ou de interese. Ten que ser un famoso? Non necesariamente. Eu podo facer unha entrevista, por exemplo, nun telexornal local, a unha rapariga que subiu a unha árbore para rescatar un gatiño que estaba asustado. É dicir, hai entrevistas que se fan a persoas famosas, coñecidas, pero tamén hai outras entrevistas que se fan a persoas do común que por algún motivo teñen algo interesante que decirnos. E agora pasamos ás características da entrevista. Ides ver que por aquí imos colocar un pequeno listado desas características. Aí vai. A primeira das características será a planificación. Ningún traballo serio nesta vida se fai sen ter un plan. E, lóxicamente, esa planificación fará o entrevistador. Primeiro, ten que decidir sobre que tema vai tratar a súa entrevista. E segundo, vai ter que escoller unha persoa relevante para entrevistar, para facerlle preguntas, unha persoa que lle poida dar coñecementos interesantes sobre ese tema, aportar información. Porque non esquezamos que, como dixemos, a entrevista é un texto xornalístico. Entón, cando xa temos tema e persoa a que entrevistar, temos ese traballo previo de planificación, de documentación, é dicir, de procurar na internet, nunha biblioteca, visitar publicacións periódicas ou incluso falar con outras persoas para obter datos que nos permitan ter unha conversa interesante con aquela persoa a que queremos entrevistar. Nalgúns casos, esa documentación previa será necesaria para que nós, os entrevistadores, se é que somos nós os que facemos a entrevista, saibamos máis sobre o tema do que vamos a falar cunha persoa que se supón que é especialista nel. En outros casos, se imos falar en xeral da vida con unha determinada persoa, da súa biografía, do seu traballo, pois lóxicamente teramos que informarnos de como foi a súa vida, de que traballo fai, de por que destaca nel, aínda que algo disto teríamos de saber xa cando decidimos facer unha entrevista a esa persoa para tratar un tema determinado. Esa preentrevista, ademais da documentación, pode ter incluso un primeiro encontro coa persoa entrevistada. Estaría moi ben, porque nos permitirá irla coñecendo, non quedar tan artificiais todos diante da cámara se a entrevista é gravada, cando nos vexamos xuntos por primeira vez, porque xa teríamos esa previa, ou incluso por poder intercambiar
opinións con esa persoa que, ademais da documentación previa, nos axudarán para facer un guión. Non esquezades nunca que unha entrevista é un texto planificado. Para entrevistar a alguén, temos que facer un traballo previo e ter o noso guión. Será unha garantía de éxito. E a segunda característica dunha entrevista é a elaboración. A elaboración tamén lle corresponde ao entrevistador e ven despois de establecer ese plan que xa tiñamos, despois de documentarnos, despois de facer a preentrevista, o entrevistador fará unha listaxe de preguntas. Isto é parte do plan. Non chegaremos a entrevistar a alguén e nos colocaremos diante del, sin saber que decir, sin saber que preguntarlle. Entón, estas preguntas, lóxicamente, estarán relacionadas tanto co tema como cos obxectivos da nosa entrevista. Temos que pensar en que queremos saber, en que queremos contar. Para iso é unha entrevista. Lóxicamente, serán entrevistas distintas aquelas que eu lle faga a unha persoa considerando a súa importancia e porque quero coñecer a súa vida, aspectos máis particulares da súa vida, por exemplo, a unha escritora famosa, a unha cantante, a unha bióloga. E falando de biólogos, por exemplo, os doutores e as doutoras. Se eu fago unha entrevista, agora que está tan de moda, relacionada co coronavirus, e entrevisto a unha doutora, que lle vou preguntar? Preguntareille pola súa vida particular? Non. Esas preguntas non procederán. Entón, teremos, como digo, que seleccionar as preguntas que aplicaremos na nosa entrevista, as que realizaremos. Se eu, por exemplo, quero coñecer a vida, non sei, dunha tenista famosa, o millor, farei un tipo de entrevista na que eu pregunte como foi a súa infancia, como chegou a xogar ao tenis, porque estas preguntas, aínda que sexan particulares, si serán pertinentes co tema e os obxectivos da nosa entrevista, que será coñecer mellor a esta persoa en particular. Algunhas das preguntas serán abertas, é dicir, por exemplo, que che gusta facer no teu tempo libre? Esa é unha pregunta aberta, porque dou moitísima marxe de resposta ao entrevistado ou entrevistada. Pero, por exemplo, que pensas do cambio climático? Non, isto non é unha pregunta aberta. Estoulle dicindo sobre que me ten que responder. Ten moitísima menos marxe e a veces estas preguntas son necesarias nas entrevistas para que os entrevistados nos conten aqueles aspectos relacionados con un determinado tema que nós consideramos de interese para a nosa entrevista. A terceira das características da entrevista será a adaptación. Neste caso, a nos interesanos moito a adaptación lingüística, a adaptación de rexistro, o tipo de lingua que emprego. Pode ser unha lingua máis culta, unha lingua máis popular, e teremos que adaptarnos ao nivel de formación do noso entrevistado, pero non só, o ámbito tamén no que entrevistamos. Non é o mesmo facer unha entrevista a alguén sobre como están sendo as festas do monte no propio campo da festa que facer unha entrevista a unha escritora sobre a súa última novela. Non fai falta que vos explique moito máis. Sei que vos sabedes que nun caso empregaría unha lingua máis coloquial, máis popular, e no outro unha lingua máis culta. Cuarta característica, o rigor informativo. Non esquezades, como xa dixemos, que as entrevistas son un texto xornalístico. E os xornalistas débense ao rigor, á realidade das cousas, ou polo menos debería ser sempre así. Entón, nunha entrevista, o entrevistador non é o que ten que dar opinións. As opinións que importan son as do entrevistado ou entrevistada. Se a entrevistadora pensa algo distinto, poderá en certa medida, en algúns tipos de entrevistas, repreguntar, pero sempre para saber o que a persoa entrevistada ten para decir. Entón, temos que ter moi clariño que o protagonista das entrevistas non pode ser o entrevistador ou a entrevistadora, senón a persoa entrevistada. E que, ademais, o entrevistador ou a entrevistadora ten que darlle a posibilidade de que esta persoa se explique con tempo, con naturalidade,
con rigor, sobre aqueles asuntos sobre os que é consultada. E agora, para ir rematando, falaremos dos tipos de entrevista. Se non me engano, sairá outra vez un cadro por aquí, no que veremos os tipos de entrevista segundo a canle, segundo a forma da mensaxe e segundo o contido da mensaxe. Segundo a canle. Segundo a canle, como xa dixemos, as entrevistas poden ser orais ou escritas e terán diferentes partes en cada caso, aínda que veredes que os contidos son bastante similares. A entrevista escrita ten un titular que nos avanza a información, que nos di de que vai tratar a entrevista, e despois ten unha entrada, ese pequeniño texto que nos fai un pequeno resumo de quen é o entrevistado e cal será o tema a tratar. Despois virá o corpo. O corpo é a parte máis grande, é onde están todas as preguntas e respostas. E para rematar, teremos o cerramento, que é onde se fai unha pequena síntese daquilo que se tratou na entrevista. Por outra parte, como dicíamos xa desde un principio, teremos a entrevista oral. Xa vimos que a entrevista pode ser un texto oral ou escrito. Non esquezamos nunca que os orais tamén son textos e non esquezamos nunca que escribindo tamén se pode preguntar. Entón, a entrevista oral terá tamén unha introdución, un corpo e un encerramento. Pero a introducción será distinta. Como será a introducción da nosa entrevista oral? Pois será aquel momento no que chega o entrevistado, o entrevistador ou a entrevistadora o saúda ou a saúda e a persoa entrevistada é presentada polo entrevistador ou entrevistadora. Despois deste anaquiño inicial, de facer unha síntese de que vai tratar a entrevista, virá o corpo, no que novamente, e aínda que de maneira dialogal, nun intercambio de preguntas e respostas directo, teremos o conxunto das preguntas da nosa entrevista. E finalmente, verá o cerramento, o lugar no que o entrevistador ou a entrevistadora se despide da entrevistada ou entrevistado e lle agradece que teña colaborado con el na entrevista. Como dicíamos, tamén veremos distintos tipos de entrevista pola forma da mensaxe e segundo o contido. De acordo coa forma da mensaxe, teremos entrevistas directas, é dicir, onde temos pregunta, resposta, pregunta, resposta, pregunta, resposta. Entrevistas indirectas, onde o xornalista ou a xornalista vai escribindo un texto e no medio metendo entre comiñas as declaracións da persoa entrevistada. O uso das comiñas terá moi claro que xa os vimos na clase. E despois temos a técnica mixta tamén, onde se poden alternar preguntas e respostas e a veces pequenas narracións do xornalista no que vai metendo declaracións, entre comiñas, da persoa entrevistada. E chegamos así ao final. Chegamos á tipoloxía de entrevistas segundo o contido. Aquí temos entrevistas de declaracións e entrevistas de personalidade. As entrevistas de declaracións poden elas facer a calquera. É dicir, se nós camiñábamos pola rúa e vimos que nunha casa comezaba un incendio, pode pasar un xornalista que chega rápido a cubrir a noticia e preguntarnos por aquilo que vimos. Esta sería unha entrevista de declaracións. Abundan moitísimo nos telexornais. E a outra é a entrevista de personalidade. É dicir, esta está asociada a entrevistas máis longas, moitas veces a programas de entretemento, de divulgación, onde o xornalista decide que quere tratar un tema, procura unha persoa experta nese tema e fala con ela, interesándose polos seus coñecimentos, non porque teña visto algo concreto nun momento concreto. E acabou a teoría? Sí, pero non acabou o traballo. Agora comeza o voso traballo. É dicir, como vos comentaba, vou vos deixar aquí abaixo o link a unha entrevista neste programa, a revista. Quero que a vexades, quero
que a escoitedes, que a atendades, que a miredes, que vexades as características do entrevistador, dos entrevistados, que partes ten, todo aquilo que fomos traballando hoxe. Porque é unha entrevista moi interesante. Sabedes quen son estes? Son Nazaret Touceiro e Daniel Santalla. Son dous internacionais da selección galega de fútbol gaélico que foron ao último Mundial de 2019. E xa digo, ademais deste link, que espero que desfrutedes dele e da entrevista, aquí máis abaixo aínda, hai un link a un conxunto de exercicios que tedes que facer relacionadas coa teoría de hoxe e con estes materiais. Son moi simples e espero que vos axuden a clarificar todo relacionado con este tema. Se tedes algunha dúbida, xa sabedes que estades en contacto comigo, vale? Desfrutade do vídeo, desfrutade da entrevista, desfrutade dos exercicios, ou polo menos facedeos. E nada, que seguiremos falando pouquiño a pouquiño. Alégrome moito de vervos. Veña, un abrazo grande. Chao, apertas.